Na túa carreira musical, unha das constantes sempre foron as túas viaxes á emigración. Sí. De feito, bueno, acabaches 2022 tocando para o Centro Galego de New York. Como foi esa experiencia? Maravilloso, estuve en novembre en Liechtenstein, que era a primeira vez tamén que iba, un principado moi pequeniño, pero unha cantidad de galegos ali, Dios mío, que claro, aquilo non é nada, é unha cousa pequeniña. Teño que dicir que o mellor pulpo e a mellor carne a pedra comín ali, que queres que vos diga. Aquilo estaba espectacular, miña filla, en Liechtenstein. Non sei, temos que ir ali logo. Cómese por aí que non vexas. En Nueva York, pois era a miña quinta vez que iba, bueno, a quinta vez a Nueva York, pero a actuar fun a Queens. De verdad que o trato é espectacular. A emigración recíbeche sempre cun cariño tan, pero que tan especial. A veces costa arrancar, porque eu sempre empezo con airiños, aires, xa os ves con todos... Emocionarse moito. Claro, porque sempre van a comer, a cenar, non? E despois a atracción é pilipampín. Empezo con airiños antes e velos a todos, xa cas lágrimas nos ollos, pois a ti podes che aquí unha cousa na garganta que che costa. É tan bonito,